ca cantidade de roupa que temos, ou faz cambio de armario ou non entra toda. Ciertos que faz cambio de armario? Sí, chaquetóns, ahora toca sacalos outra vez do armario, cambio de sacar do trasteiro, os edredóns, plumíferos e demais, e agora se empeza a facer un poquinho máis de rasca. Cada 4 meses, máis ou menos, pois, o que non poño, porque xa o tempo non chove tal, ou fai frío, gardo no trasteiro. Fixemos xa o cambio de armario? Aínda non. Ti ves o tempo que fai con este sol, non se pode facer un cambio de armario. O cambio de armario teña que estar feito xa a principios de setembro, pero con este tempo que fai un cambio de armario? Si todavía nos fai falta o bañador. Cando é o momento perfecto para facer o cambio de armario? Pois a primeiros de setembro. Pero este ano, co tempo que temos, aínda non o cambiei. En punto do mediodía, xa estamos aquí coa nosa amiga Isa. Que tal, Isa? Moi bons días a todos. A ver, leo por aquí que a primeira recomendación que faz é que eso pareceme genial, que nos mentalicemos. Claro. Que empecemos por axendar un día e dicir, deste día non pasa. Total, porque senón ímolo aplazando, bueno, agora con este tempo, verdad, con este veranillo, pero ímolo aprazando, ímolo deixando, non encontras. E despois que se non o axendas ben, veste 2 días, 3 días, todo o fin de semana ali ca roupa estrada. Claro. E diga, claro, a ver, Comenos a roupa en casa. Efectivamente, moito, a todos. Entón di, hoxe, doxe non pasa, pois hoxe pola tarde, hoxe pola mañán, axéndalo e poste, e falo. E de verdade, cos truquiños que imos compartir, falo rápido, ben e productivo. Pois veña, somos todo oídos, Isa. Ao final é do que se trata, verdade? De dobrar todo e de telo de que cando abra o armario vexas todo así a un golpe de vista e digas, ai, moi ben, sinxelo, cousiñas doadas para todos. E non nos agobiemos, non merquemos demais, porque temos na casa todo. Vale, por onde empezamos, Isa? O primeiro que digo sempre é baleira. Eu teño a costume, por exemplo, agora tócanos brampa inverno. Entón, eu fajo así e boto todo encima da cama. Entón, deixámolo o armario baleiro, que é do que se trata, pa limpar. Baleirar e limpar, importantísimo, porque mirad, a roupa solta moito pó, entón aí tamén hai ácaros, hai boliñas do oeste correndo, como digo eu por aí. Aspirar e limpar ben nos recunchos. Aquí traemos auga cun taponciño de suavizante, porque gustame moito, sabes, a min, por exemplo, podíamos usar o vinagre, podíamos usar un chisquiño de limón, que dixámoslo outro día, e co suavizante, como é ese o cheiriño así a roupa boa, recende, entón o mismo, spray, mira, pasamos e limpamos todo ben, e os recunchiños, xa digo, e aspirámolos. Despois, a hora da organización, unha vez que está todo limpiño, eu teño todo enriba da cama e digo, vale, agora como gardo isto? Agora como meto de volta. A min gustame moito, por exemplo, facer 3 lotes tamén. E digo 3 lotes, por que? A ver, ao que non vas volver a usar, xa sabes ti que dis, bueno, po ano que ven, este ano non o puxen moito, pois po ano que ven vou non poñer menos. Entón, hai un lote que é para doar. Roupa que ti xa non vas poñer e que vas doar. O mellor hai outro lote para tirar, porque pois xa está moi dado de si, xa usaches moito tempo, outro un para tirar, outro para doar e outro a mellor de roto, de arranxar. Caiu un botón, unha cremallera, un tal. A ver, distribuir as cousiñas. Distribuir as cousas así en lotes porque é moito máis doado e máis rápido. E agora dis, eu non me vou poñer agora a coser este botón. Vale, pero se o xuntas todo nunha bolsiña de arranxar, o verán que ven, ti empezas a quitar a roupa de novo e xa ves a bolsa de arranxar, que ademais etiquetamos. Moi ben. Entón xa sabes, xa dis, vale, pois está efectivamente este lote, xa non o meto no armario, que xa teño que facer algo con ela, que cambiarlle os botóns, arreglar un baixo, etiquetadiño. Vale. Despois, bolsiñas destas pa humidade, que nos collen a humidade. Estas cólganse así, entón estas boliñas van absorbendo a humidade e vai caendo aquí. Cando esta bolsiña está chea, xa a tiramos. Haino de colgar ou haino tamén de apoiar. Aquí temos varios. Moi ben. Truquiños, unha bolsiña tamén con arroz, creo que xa comentamos nalgún programa, unha bolsiña con un puñadiño de arroz, tamén o podemos colgar así, para que absorba esa humidade no armario. Moi ben. Claro, despois non haxa eses cheiros de humidade. Que máis? As clásicas boliñas de alcanfor que lle poñemos. Sí, un clásico. Se che gusta, claro, se cheiro, efectivamente que che gusta que a roupa cheira eso, tamén absorben humidade, ou senón, un ambientador normal. Esta bolsa para que? Esas son as bolsas ovaleiras, famosas bolsas ovaleiro, que xuntamos a roupiña aquí, que vos dicía, primeiro eses 3 lotes, o descarte, o que vou dar, e despois tamén como gardo. A min gustame moito gardala en familias, como digo eu, porque
Pantalóns, pois todos xuntos. Claro. Xerseis, todos xuntos. É que é moito máis doado. Mirad, o tempo que invirtamos agora en facer este reparto, esta organización, é que despois é así, Claro, e te podeis doadísimo. logo directamente a polo pantalón, a pola camiseta. Efectivamente, que nos ven o veranillo este e dis, caramba, ainda non tan pa quitar os jerseis xa, pero quítala das camisetas de manga longa ou quitas a dos pantalóns, porque ti xa tes todo organizadinho Localizado. así. Claro, en familias, e con estas bolsas que son as que mete a roupiña dentro, ti precintas e despois chupas o aire aquí ca aspiradora. Ah, é verdad que non lo E van explicaste mermando, está unha maravilla, Sí, maravilla. sí. Debaixo do canapé das camas, nos saltillos, que tamén son as típicas caixiñas que temos aí abaixo, ves, que a roupiña. Sí. Pois se non temos trastera, vemos de ter ou canapé, ou o altillo do armario, ou a parte de abaixo. Despois, para organizar, mirad, as famosas caixas tamén. Estas están moi ben, non? Estas caixiñas que a verdade é que van moi ben, porque temos o famoso dobrado horizontal, que é o que apilamos, pero claro, a verdade é que ás veces queres quitar unha do medio Claro, e venenche todas. Exacto, caixe todo Claro, enriba, entón, sí. esta forma de dobrar nestas caixiñas, ves, o famoso dobrado vertical vai xenial, porque ti fas así, pois esta branca, tal, ou esta, e xa tiras dela. E tanto pa camisetas como pa pantalóns, e van moi ben. Agora vémolo dobrado tamén. Pero ainda teño aquí un par de truquiños que vos quero contar antes de facelo dobrado, porque este tamén xa o fixemos, penso aí algunha así O ao dobrado rapidiño. vertical é Ao rapidiño. unha maravilla, sí. Verdade? Pero igual, os pantalóns, as camisetas van xenial, despois tes que dobrar. A min pásame, vale, agora estou organizando o armario. Outro truquiño que vos vou dar é bota todo no armario que o teñas limpo e clasificado, as perchas igualiñas, por exemplo, non vedes? Xa che dá unha sensación de orde visual, de limpeza, de armonía, verdad? Sí. Vale, pois agora vou poñer todo, pono do revés. Todo o que poñas este cambio de armario, mete a perchiña así do revés, así todas, traca trae. Vouche dicir por qué. Porque ti despois, cando poña a roupa, a uses e a volvas ao armario, pola, como ten que ir así ao dereito, non? Pero así, ao finales do verán, do inverno, da tempada, dis, caramba, esta percha non usei. Entende? Está do revés. Amiga. Pois se non usaches, en 6 meses estáche sobrando no armario. Ai, que botuco. Porque, a que sí? Ti pos todo, Encántame. así, as perchiñas todas do revés, e ti vas usando e volves do dereito. Vas usando e volves do dereito. Claro. Ao final do inverno dis, caramba, estas 3 perchas nas puxen. Sí, Pois daquela ao mellor xa nas teño que volver a guardar para o inverno que ven. Totalmente. Porque xa nas vas poñer. E despois traivos outro. Mirade, temos os vestidos longos agora, a min gustame moito tamén, de verán e de inverno. Sí. Pero, por exemplo, mirade, esta, tiño aquí esta arandela, ves? A arandela da lata. Vale. Da lata do refresco, da lata daqui do atún. Pois mira, aproveitámola e poñémola así na perchiña grande, non na matriz deste lado, do outro. E diante sirviche para poñer unha perchiña extra. Outra máis. Claro, pero se queres poñer 2 camisetas, se tes pouco espazo no armario e queres aproveitar. E se tes o vestido longo como este e non tes espacio longo, e que lle faz? Enrúgase todo. Chulo ese truco, encántame. Pois poñémoslo así por dentro, claro. Ves, estirámolo, ben, e daquela nesta perchiña auxiliar eu sigo guardando, porque ás veces é iso, non temos un reparto de armario como nos gustaría. Pois maravilloso, Isa, pois Claro, este truco encántame, este longo, verdade? E recóllelo así. Maravilla, Isa. Temos outra vez, para aproveitar espazos, imos guardando así, igual que a estas. Estas perchas detrás da portiña, así detrás, bueno, dentro dun armario tamén, danos un servicio extra para colgar os cinturóns, claro, para colgar os bolsos, para colgar uns fulares. Sí, e ter esa sensación de orde e non de ver todo ciscao por aí. Sí. Pois maravilla, Isa, anotamos todos estes consellos. Por certo, ti quen crees que será a presentadora do Quen anda aí? Ui, non teño dúbidas, pero, bueno, as que se plantexan gustanme moito. Pero, a ver, te mollas con algún nome ou non? Ai, non me mollo. Veña, vou esperar a velo.